é un auténtico despropósito e algo moi grave que a capital de Galicia, unha cidade como Santiago de Compostela, cando se produce un pequeno incendio nunha rúa, nun establecemento, nunha casa, da igual, quede totalmente desprovista deste servicio, non haxa ningún bombeiro para atender, non? E o que sai na prensa é que vai haber máis días donde non vai haber bombeiros para atender unha cidade como Santiago. Iso é, creo que, bastante preocupante, non? Nunca tiña ocurrido ata o día de hoxe. Este acordo xa se chegara a él cando o alcalde de Santiago era o señor Bugallo. Só estaba pendente que o señor Bugallo chegase a un acordo cos bombeiros de Santiago e poder firmar o convenio. Levamos 3 anos esperando a Deputación e máis a Xunta. Bugallo pasou, Bugallo se foi, chegou Goretti, leva anos gobernando e segue sin firmarse. Non é un problema da Deputación, onde goberna o Bloque e o PSOE, e non é un problema da Xunta, onde goberna o PP. O problema está claro que está en Santiago, e o vimos esta semana pasada, e oxalá non teñamos que velo máis. Pero non é un problema noso. Por lo tanto, eu que creo que deben facer é poñerse a traballar dunha vez, porque isto pode acabar moi mal, nunha situación de perigo, non?